Hoxe en Ata Cociña facemos unha receita base de coca, que como todos sabedes é unha masa enfornada parecida a pizza típica de Cataluña e Baleares. Claro. A mazá limpa os dentes, debemos daquela visitar máis o froiteiro que o dentista. Contamos vos todo o que debedes saber sobre a elección dun mantel, elaboramos un cóctel con nome de esmeralda, pero que en realidad é rosa. Cousas da química. Comezamos, pasade a Ata Cociña. Hola amigos, que vos parece esta peituga? Pareces vos moi grande e vermella para ser de polo, e que non é polo, é parrulo. Ben, deixámolo por aquí e, se vos parece, acompañádeme a coñecer o desafío de hoxe. O noso correo de hoxe envíanolo Inma, dende Foz. Inma contanos que ela ten unha sogra de Barcelona e que ven en datas sinaladas. Segundo Inma, súa sogra non pode pasar unha festa familiar sen preparar unha coca. Ao principio estaba ben, pero Inma contanos que as cocas que prepara son un pouco sempre o mesmo, non? Ou con moi poucas variacións. E que cando ela lle suxire que inove un pouco, a súa sogra sempre lle bota en cara que ela non é catalá e que as receitas de coca son así. Inma pídenos axuda para demostrarlle a súa sogra que, aínda que é galega, ela pode preparar con xeito unha coca un pouquiño diferente. Ben, pois hoxe nos vamos a preparar unha coca un pouquiño transgresora. Bueno, vedes por aí que teñemos os ingredientes. Primeiro da masa, que xa falarei un pouco da súa preparación, e o ingrediente principal vai a ser o parrulo. Vamos a hacer unha coca de parrulo con estes melocotóns que temos aquí deshidratados, e bueno, vamos facer tamén unha camiña cun porro cociñado a moi baixinha de temperatura, cun pouco de tona. Xa vades ver que o prato é un prato espectacular. Entón, lóxicamente, o primeiro que vamos a preparar é a masa. Poderíamos tirar por algunha masa brisa, quebrada, sablé que podamos encontrar no supermercado, pero bueno, esta é unha masa suficientemente sencilla para facer todos na casa, e realmente é un paso demasiado importante como para recurrir a algún tipo de masa xa prefabricada, non? Entón, primeiro, sempre empezamos cun pouquiño de fariña, un ovo, imos engadir, seguro, aí no medio, vale? Normalmente estas masas pois podemos arrincalas perfectamente xa na nosa mesa, pero eu, hasta que collen unha consistencia suficiente para ser amasadas, prefiro prepararlas nun bol porque nos é todo moitísimo máis fácil. Entón, vamos a ver se non se nos olvida nada. Un pouquiño de sal, un pouquiño de aceite virxen extra, o aporte de líquido, e neste caso imos engadirlle un chorriño de viño branco. E empezamos a traballar. Bueno, vou deixar por aquí cerca porque posiblemente teñamos que volver a él. Cando temos a masa así, pois que é moi lixeira e xa vedes que pringa moitísimos dedos, procurade polo menos unha mao deixala limpa, vale? Porque senón isto pode ser un estropicio. Vai nos axudar, pois eso, a mover o bol, se queremos coller, pois algún outro ingrediente que nos fai falla, engadirlle máis auga, etc. Vale? Na medida do posible, tentai que unha mao polo menos a manteñamos limpa hasta o punto de que isto sexa unha masa. Se vos fixades, eu traballo con dous dedos, xa chega ben manchar dous dedos, vale? Xa vedes que vai collendo esa textura de masa, vámonos traballando polos bordos, vale? E prácticamente vedes que temos o bol completamente limpo, vale? Eu coido que non vai necesitar que lle engadamos nada máis de auga, igual incluso un pouquiño máis de fariña sí que vai precisar para que non este tan pegañenta, e vedes que ahora lle engado o que a herba fresca, vale? Seguímola traballando. Voulle botar, cando nos vexamos que non se nos queres separar das maus, aquí pouquiño lle falta, pero un chisquiño de fariña sí que lle falta. Entón, recurrimos a esa man que temos limpa e seguímola traballando, de acordo? Esta masa, pois témola que facer e que polo menos repose na neveira, pois media horiña, vale? E despois, pois o que faremos, pois con un rolo, estirala, cortala, máis ou menos, pois unha coca ven sendo como unha tosta. Pódense facer grandísimas, sobre todo as de postres, fanse pois de 8 ou 10 racións, pero non só o que vamos facer hoxe é unha coca individual, vale? Simplemente para unha persoa. Vedes que xa ten unha textura de masa. Agora é cando retiramos o bol e a podemos traballar na mesa xa coas dúas mans. A pouca masa que nos pode quedar nos dedos, xa coa fariña xa vedes que me vai quedando a man prácticamente limpa, e o que facemos agora é amasar levemente. Vedes que xa temos a nosa masa prácticamente feita. Veredes que o mellor parecemos pouca cantidade. Desta masa saben perfectamente 4 cocas de ración, o sea, faríamos un primeiro para 4 persoas, así que sabedes que non é tan pouca cantidade. A maneira de amasalo debería ser esta: ides collendo unha parte e coa parte de abaixo do brazo imos estirando, vale? Deste xeito vaise montando sempre para dentro, e deste xeito pois vaise amasando. É moi importante amasar ben a masa, valga a redundancia,
para que despois cando estire non quebre, quede completamente lisa, vale? Entón, de que xeito agardaríamos agora na neveira? Pois colleríamos ou o mesmo bolo no que fixemos, ou se nos antolla un poquinho grande, un bolo un pouco máis pequeno, un poquinho de fariña pola parte de embaixo, un poquinho de fariña pola parte de enriba, filmala cun papel film, cun papel plástico, e guardala na neveira. Se non a deixamos filmada, xera unha especie de costra que non vai a ser despois agradable a hora de volvela a amasar para estirala, de acordo? Ben, eu sigo aquí amasando, xa vedes, isto témolo prácticamente listo. O que se fai ao final é darlle a volta e deste xeito boleala un pouco para facer o boliño completamente redondinho, vale? Entón, aproveitando isto, un poquinho de fariña e poñémolo aí, vale? A masa témola lista. Paramos un segundinho e imos o que hai de certo de hoxe. Vou a meter isto na xadeira. Ben, isto é completamente falso. Nós cando mordemos ou cando comemos unha mazá, quedan restos na nosa boca, igual que con calquera outro tipo de alimentos. Estos restos fermentan e producen ácidos que poden afectar pois os nosos dentes, sobre todo a esmalte. Que pasa? Que sí que é certo que os fermentos que xeran as bacterias despois da fermentación de comer unha mazá, pois son moitísimo menos nocivos que os que poden ter calquera outro tipo de hidrato ou azúcar. Por eso se pensa, sobre todo tamén pola sensación de frescor que nos queda na boca despois de morder unha mazá. Pero dicirvos que para nada é certo, xa vos digo, inda que non tanto, siguen afectando a nosa dentadura. E resta dicir que nunca unha mazá pode ser sustitutivo dun gel de dentes, dun cepillo ou dun colutorio. Ahora o que facemos é estirar a masa, xa vedes. Unha xa teño estiradiña e cortada e ahora vou facer esta para que vexades. Entón, o que temos que ir facendo é enfariñándoa ben. Xa vedes que ten que estar despegada da parte de embaixo para que sexa o máis uniforme posible o estirado e nunca chegar hasta o bordo para que deste xeito nos vaya uniforme e non vaya perdendo a forma, de acordo? No momento que vedes que se quere que non se desplaza ben, hai que enfariñar e voltear. Vamos a estirarlo un poquinho máis neste sentido e agora xa nos dá a medida perfecta para cortala. Aí a temos. Entón, deste xeito, para non estragar a mesa, o que facemos é cortala deste xeito, vale? O coitelo de arriba a baixo, por este lado, vamos a facela un poquinho máis estreita. Perfecto. Decirvos que teño o forno prequentado a 180 grados, vale? Colocamos isto por aquí, voulle quitar para que quede un pouco como aquela, un pouco máis de ancho. Aí, perfecto. Bueno, sabedes aquel de que agora estamos coas mans na masa, nunca me dixo dito de Manolo, fai a masa. Veña, o forno. 180 grados, xa va de saber que é moi pouquinho tempo. Xa vedes que é unha masa moi moi fina, en cuestión de 4 ou 5 minutos vai estar. O que temos que ir controlando sobre todo a cor. Cando teña unha cor douradiña tipo galleta, suficiente para sacala. Vamos a arrancar agora o que vai a ser a primeira capa da nosa coca, que vai a ser unha capa que vamos facer unha cremiña con allo porro. Pero antes, eivos ensinar como temos que rehidratar estos melocotóns. Entón vamos a coller un bolciño. E o que facemos é colocar estes melocotóns deshidratados. Podedes utilizar un pouco a froita pasa que máis vos guste. Neste caso nos eleximos melocotón, pero albaricoques, pasas, dátiles, cirolas, o que queirades. De feito, sabede que estes froitos secos ou pasificados, mellor dito, son utilizados xa desde a Idade Media. Moitísimas recetas tradicionais da Idade Media, como diferentes tortas e elaboracións, facíanse utilizando este tipo de froitas. Incluso hoxe, sobre todo, pois en Arabia Saudí, Irán, o Yemen, prácticamente todo o norte de África, síguense facendo elaboracións como o cordeiro con cirolas, pasas, mel, froitos secos, ou incluso o polo, que tamén se sigue facendo con este tipo de ingredientes. Entón, con que o vamos a hidratar? Con o porto. Para que non sexa tampouco demasiado potente a rehidratación, é o que fago é misturar a partes iguais, viño de o porto e auga.
e deixaríamolo deste xeito, pois polo menos dúas oriñas, de acordo? Entonces a súa carnosidade, digamos, vai se empapar de auga e vai a quedar pois un bocado, unha textura moitísimo máis suave, non vai a quedar tan gomosa como estamos nos acostumbrados a este tipo de elaboracións, vale? Bueno, unha cousiña máis, imos agora entonces a esa cremiña de allo porro. Vou coller unha tixola que se nos adapte, quizáis con esta potiña estamos listos. Damoslle un pouco de lume, en este caso, inda que saberedes que eu non adoito utilizar demasiado a manteiga, en este caso, como quero unha textura tan suave, tan cremosa, sí que vou utilizar a manteiga para o refogado inicial, vale? Entonces, vedes que temos aquí este allo porro enteiro, simplemente a parte branca, e o que vamos facer é cortar unha paisana moi moi fina. Entón, estas partes que digamos teñen máis ancho, ímolas cortar ao medio, e a parte central xa pode quedar deste xeito. Poñémolo todo xunto e o que facemos, vamos a apartar, porque xa veredes que a manteiga, se a queimamos, estragamos o prato completamente, vale? Vamos cortando o allo porro deste xeito, e cando teñamos cortado e ben amao, e cando vamos co tema manteiga, vale? Botamos un dadiño e o que queremos é que se derreta, pero nunca que se queime. Vedes que está completamente derretida, pero non queimada, nin moito menos, vale? Entón, neste momento, engadimos o porro picado. Vale, perfecto. Vamos a coller un cacharriño aquí para ir misturando, e o que vamos a facer tamén é engadirlle unha area de sal. Ben, que nos faltaría simplemente nesta elaboración? Un chisquiño de tona. Eu cortei así moi finiño porque esta cor verde pálida, esta cor branca que ten, non quero perdela, non quero que quede demasiado marronacio. Entonces, deste xeito, cortado finiño, coa manteiga vai ter moito brillo, co sal va suar un pouquiño, vai facer que non colla demasiada cor, e despois o que faremos é botarlle un pouquiño de tona. Utilizade tona para cociñar, sabedes que ten un contido graso moito máis baixo que a tona para montar. Bueno, engadimos a tona, facemos unha paradiña e vamos ao clásico preparado de hoxe, hipervitamínico, vale? Como sempre, misturado non axitado. O noso trago de hoxe chamase Emerald Pear. Comezamos con 3 decilitros de zume de pera, 1 decilitro de zume de lima. Temos aquí unha boliña de xeado de nata e, por outra banda, xarope de amorodo, máis ou menos, pois, como medio decilitro, vale? Todo depende do golosos que sexades. Poñémolo a triturar. Sabedes esa pequeniña cantidade de xarope, a cor que lle dá, verdad? Temos aquí esta copiña na que vamos a facer o montaxe. E témolo listo. Sabedes que rápido e sinxelo. Mirade que cor e que cremosidade. Conta xusta. Poñemos a súa palla e listo. Imos alón. Aí tedes o trago de hoxe. Emerald Pear. E aquí temos a nosa base das cocas xa cociñada, xa vedes que queda como unha galleta. Realmente isto, o nome que se lle dá é panoli, é a masa da coca, que ben pode ser, xa sabedes, doce ou salgada, de acordo? En este caso é salgada con ese puntiño que lle demos de perexil, e aquí teño, pois, o magre de pato, a peituga de parrulo, a que estamos desgraxando. Xa sabedes que primeiro hai que cociñala pola parte da graxa, e irlle quitando, xa vedes que bota unha cantidade sustancial de graxa, vale? Hai que facerlle este proceso 3 ou 4 veces hasta que a parte de fora quede completamente crocante e sen apenas graxa, de acordo? Hai quen lle prefire quitar toda a graxa, pero bueno, eu non sou partidario, prefiro desgraxala deste xeito e que a pel despois quede crocante, porque lle dá un gusto a cada bocado moi, moi, moi diferente. Máis cousiñas que vamos a facer. Bueno, por un lado, mostrarvos a cremiña esta de porro que fixemos, que nin a vamos a pasar. Fixadevos a densidade coa que queda, vale? Isto vai a ser como para untar o panole, vai a ser a primeira capa que llevamos a dar a nosa coca. Xa temos rematada, entón simplemente despois quentaremosla un pouquiño e vou na deixar por aquí.
que vamos a facer agora? Vamos a saltear os melocotóns deshidratados, vale? Vamos a botarlle un ollo a ver como vai a carne. Isto xa está completamente listo. Entonces, o que facemos é quitarlle a graxa por última vez. O que facemos tamén é limpar a tixola por este lado, que sempre lle queda graxa. E xa co lume apagado, o que fago é botarlle unha areña de sal polo lado da carne e darlle a volta. E xa se remata deste xeito, co propio calor que lle queda a tixola, máis que suficiente. Xa sabedes que isto hai que comelo o punto ou punto menos. Entón, agora que vamos a facer é tiramos esta graxa, pois non, ímola a gardar. Dicirvos que, por suposto, en cuestión de salubridade non pode competir con graxas vexetais, pero sí que é certo que dentro das graxas animais é unha das de mellor calidade. Entonces, ímola a aproveitar para saltear os nosos melocotóns cunha gotiña desta graxa, en vez de utilizar, pois, por exemplo, aceite. Entonces, vamos a coller este melocotón, que sabedes que están moito máis hidratados do que estaban antes, vale, moitísimo máis brandos. Entonces, o que facemos é collelos e cortalos así nunhas pequenas laminiñas. Temos-los listos. E agora nesta tixola damoslle lume, a tixola pequeniña. E xa vos digo, cociñamos con graxa de parrulo, vale? Aproveitando que vain a levar tamén, o sea que o noso ingrediente principal destas cocas son as peitugas de parrulo. Ben, esa gotiña de graxa é máis que suficiente. E xa vos digo, se queredes comela un poquinho máis subida de punto, o sea, o que sería pois punto máis, poderíamos tapala e darlle un lume moi lento durante 2 minutiños, pero bueno, cada cal que prepare un pouco o seu punto. Pero dicirvos que se sodes de carne pasada, non vos decantedes por este tipo de carnes, porque cando se pasan de máis quedan moi duras e correosas, de acordo? Ben, eso xa o temos. Entonces imos ir cos melocotóns. Simplemente vai a ser un salteado moi lixeiriño para que collan un pouco de cor. Eu, mentre, simplemente o que me falta, vamos a quitar isto de aquí e vou a preparar un aceitiño, un aceite que vamos a preparar con curry. Teño por aquí aceite virxen extra e curry. Bueno, decirvos que nos, neste caso, estamos utilizando curry en pó, pero tamén se lle chama curry pois a estas salsas que se fan moi picantes, que son, pois normalmente veñen de toda Sudamérica, pero se fan en todos os lados. De feito, en Nova York hai un restaurante que se chama Brick Lane Curry House, e realmente retan os clientes a que se atrevan a probar o curry ou a salsa picante xa máis creada. O que vamos a facer agora é ir ao noso dicionario de boas maneiras, como todos os días, a aprender unha lección de protocolo. Imos a elo. O primeiro que temos que ter en conta a hora de escoller un mantel é que temos que facer un cálculo, que pode ser mental ou non, do tamaño da mesa. De acordo? Co fin de escoller un mantel que se adapte perfectamente á nosa mesa e que a cubra na súa totalidade. Decirvos que o ideal é utilizar sempre mantéis dunha soa peza, é dicir, non utilizar dous panos, porque o que pasaría é que ocurrirían estas dobleces. Entonces, o que pasa é que non asentan ben nin os pratos nin as copas, e poderíamos incluso, a parte de romper a estética da mesa, pois ter algún tipo de incidente ou verter algún líquido, etc. Decirvos tamén, falando de tamaños, que o mantel ten que baixar hasta polo menos un terzo da distancia que hai entre a mesa e o chan. E, por suposto, hai que colocalo medianamente cadrado. O que non pode pasar é que estén uns comensales a pisar o mantel e outros a estar comendo coa mesa co mantel demasiado curto. Despois, no tema de materiales, o ideal sempre é utilizar liño ou algodón e fuxir un pouquiño deses materiais máis plásticos, sintéticos e, por suposto, o papel. Ben, no caso desaconsellable de utilizar o papel, o que non me pode desfacer é, pois, o típico de poñernos a facer garabatos, contiñas ou incluso xogar un tres en raya, de acordo? Isto non é para isto. Se nos temos que utilizar o pano de papel, pois utilizalo como se fora un pano de tela. Decirvos tamén, no tema dos materiais, no tema das cores, que temos que utilizar manteis o máis lisos posibles. Eu coido que manteles deste tipo, que son de algodón ou liño, lisos e sen cores chamativas, son os ideais, de acordo? Por último, decirvos que no caso de utilizar un mantel de papel, o que non podemos facer é arrancar anaquiños e facer esas típicas boliñas para facer pelexas o resto dos comensais. Co
cortamos agora o parrulo, xa vedes a peituga, que está ao punto, pero tampouco está completamente crúa, vale? Ten ese ton rosado que é precisamente o que nos andábamos a buscar. Entón, agora, o que vamos a facer, deste xeito, se me dá mellor, escalopalo, vale? Porque despois o que temos que facer é dispoñelo por riba do noso panoli, que é a base da coca. Bueno, como nos decían no correo, a coca é unha elaboración típica catalá, de feito, posiblemente sexa a máis internacional, non? De feito, pois, por todo o Mediterráneo se fan cocas de diferentes tipos, incluso pois pódese chegar a considerar a irmá xemelga da pizza italiana, chamada así tamén en moitas zonas. Entón, temos por aquí aquela cremiña de porro que fixéramos, que xa temos aquí a temporada, un poquinho máis quente. Entón, o que facemos con ela é dispola por riba do panoli deste xeito, vale? Facendo unha capa máis ou menos uniforme. Tampouco vos pasedes demasiado. Aí témola perfecta. Un chisquiño máis por esta esquina. Vale, ideal. Se vos fixades, eu vou presentar na pizarra, pero estou montando aquí porque de manchar un prato que non vai a ir á mesa, de acordo? Ben, entonces ora imos co parrulo. Xa vedes, mima, vai a punto que ten esta peituga. Cómeme, está a dicir. Aí, perfecto. Os nosos orellóns. Vou colocarlle un pouquinho de melocotón por riba, deste xeito. Dalle ese toque doce que o parrulo xa sabedes que o acompaña dun xeito maravilloso. Salen escamas. Mi madriña, vai a prato que temos hoxe. E o que vamos a facer agora é botarlle un pouquiño da nosa salsa de curry. O aceite, simplemente, xa vos acordades, aceite virxe extra e curry en pó. Vamos a misturar un pouquiño máis. E aí o temos. Mollamos un pouco por riba. Mima, vai a pratazo de hoxe, eh? Vale, perfecto. Collemos a coca completa. Se aparto agora, sí que liamos. Aí está. Imos o empratado. Poñémosle unha erva, non? Ya poñemos. Veña, unha erviña. Aquí mirvamente. Un pouco de peresil, xa que yo habíamos engadido tamén a masa que fixemos ao principio. Vamos a poñer por aí unhas folliñas de peresil. Perfecto. Ahora sí que está máis que rematado. Bueno, aí está a nosa coca de parrulo, melocotón e allo porro. Ben, Inma, pois xa ves que aquí temos unha coca un pouquiño transgresora. Eu sei que é moi complicado ter contentas as sogras, pero eu coido que con este prato consíguelo seguro. E vos desde a casa, animaivos a facela, se ve que é unha cousa sinxelísima, como todo o que facemos aquí. Vos enviades desafíos ao noso correo electrónico e é para que estamos aquí, para cociñalos. Vémonos no próximo programa, amigos.